características da nova narrativa galega. Xosé Luís Méndez Ferrín. Xosé Luís Méndez Ferrín é o autor máis destacado desta época, xunto con Carlos Casares, e as súas obras máis destacadas son, entre outras, Percival e outras historias, obra de 1958, coa que inicia a súa produción narrativa. 2 anos máis tarde ía publicar a súa segunda colección de contos, O crepúsculo e as formigas, de 1961. As que axiña se suma unha primeira novela breve, Arrabaldo do Norte, 1964. Tamén publicaría unha obra moi importante cara aos anos 70 e 80, titulada Retorno a Tatán en Ata, 1971. Características das súas obras. As características máis importantes das obras de Ferrín son a riqueza léxica, os temas a tratar como a angustia, a opresión, a violencia, o absurdo, a fantasía e o sono, que son características emerxentes xa en primeiras obras del, como Percival e outras historias, ou en O crepúsculo e as formigas. Fixouse moito no compromiso e a dimensión política en obras como Elipse e outras obras. Carlos Casares. Obras. A primeira publicación de Casares é un conxunto de relatos. Vento ferido, publicado en 1967. Esta obra foi seguida por unha novela titulada Cambio en tres, 1969. Nesta primeira obra séntese a pegada autobiográfica dunha nenez e mocidade vividas no franquismo. A infancia e a adolescencia están moi presentes na súa produción, na que abundan nenos e mozos que viven nun ambiente de represión. Outras obras súas son Ilustrísima, de 1980, e posteriormente O sol do verán, do ano 2002. Características das súas obras. O monólogo interior, a alteración na orde dos acontecementos, o impresionismo, por acumulación de pequenos detalles que outorgan realismo, son algunhas das innovacións técnicas da obra de Carlos Casares, que, malia esta dimensión experimental, nunca é hermético, é dicir, non se centra soamente nun tema, senón que sempre está aberto a calquer tema. Gonzalo Rodríguez Mourullo. Está considerado como iniciador da nova narrativa galega. As súas obras son... nas súas obras máis importantes destacan Nace unha árbore, de 1954, e Memorias de Taís, 1956. Características das súas obras. Este autor está considerado como o gran precursor da nova narrativa galega. Trata moito con elementos propios do movemento como a pluralidade de voces narrativas ou a irrupción do fantástico na realidade cotiá, onde en Nace unha árbore xa se empezan a ver certas características. Por último, dicir que ten un estilo claramente repetitivo, obsesivo, con abundancia de frases curtas que describen o mundo interior dos personaxes. Camilo Gonçalo. Obras. Algúns títulos seus son Lonxe de nós o dentro, 1961, Como calquera outro día, 1962, Cara Times Square, 1980, O Desfeita, 1983. A mediados dos anos 90, despois dun longo silencio, retomará a súa obra narrativa, que se pecha coa publicación da novela A noite da aurora, 2003. Características das súas obras. A única característica de Camilo Gonçalo é a gran originalidade das súas obras. Xoana Torres. Obras. Publicou Adiós María, 1972, a súa única incursión no eido da narrativa. As súas características. As características máis propias das súas obras son o realismo, o uso de términos técnicos en todo o texto e a curta duración deste mesmo.